O proxecto Biomares, distinguido na categoría de startups do programa Mares Circulares de Coca-Cola, busca a implantación de materiais biodegradables na elaboración de envases e aparellos utilizados no medio mariño. Supón a continuación doutro proxecto co que Ecoplas xa marcou un fito no mundo agrícola, a utilización de mallas degradables e compostables para o envasado de hortalizas. Empezamos traballando con a Implas nun proxecto que era a fabricación de mallas biodegradables compostables a través de residuos da horta. Entón, a través deste proxecto surxiu despois a fabricación de mallas para o ambiente mariño que puideran descompoñerse. É verdade que o GALP, o Ría de Arousa, que nos axudou, que nos apoiou neste proxecto, que nos deron tamén o Premio de Economía Circular, e decidimos dar un impulso máis e intentar comercializar e promover, dar a coñecer este produto que creemos que é moi interesante. Finalizada a fase de produción, Ecoplas traballa agora na comercialización destes novos materiais que se destinarán principalmente á acuicultura. As bolsas das bateas ou as proteccións das cordas ou desdobre do mexillón son só un exemplo dos seus posibles usos. Estamos traballando xa para presentarlle o produto a asociacións, a cofradías, mariscadores, para ver de empezar a enfocar xa de cara ao seu uso. Ademais da innovación tecnolóxica para a fabricación de materiais biodegradables, dende Ecoplas apostan por fomentar a concienciación en materia de reciclaxe, de xeito que o plástico teña unha vida útil máis longa, reducindo os índices de contaminación. Eu penso que hai que traballar desde dous puntos de vista. Un é a concienciación de que hai que facer reciclaxe, sí ou sí, que nos teñen que aportar medios, porque é verdad que nos sitios pequenos, como poden ser estes, non hai contenedores de todos os tipos en todos os sitios, e ao mesmo tempo hai que seguir un camiño paralelo, que é innovar con novos produtos que nos poidan axudar a utilizar outros materiales que non sexan plástico. Materiais como os que lle fixeron merecedores deste premio, que supón un recoñecemento á filosofía desta empresa pobrense, que dende este pequeno recuncho do Barbanza está a marcar o rumbo cara a un futuro máis sostible.